Enredos patrocina este espacio. Amigas e amigos, aquí comeza unha semana máis o Xornal Escolar. Hoxe imos comezar visitando o Colexio do Couto, que este ano participa no programa Falemos Máis e teñen uns recreos moi animados para falar en galego. O ano pasado fixemos o programa, participamos no programa 21 días en galego e como tivo tanto éxito, pois este ano pois tamén estamos no Falamos Máis, que é similar, o que pasa que se centra solo na dinamización dos patios. Entonces é dinamizar os patios en galego durante 3 semanas. Todos ca mesma camisetiña, como ano pasado igual, e nada, este ano demoslle unha voltiña e os nenos de cuarto, quinto e sexto, que son os maiores, son monitores. Entonces hai unha convivencia así de todos os nenos que é moi bonita, porque axudan os de infantil, os de primeiro, segundo. E nada, bueno, hoxe, por exemplo, vades, é o día de os martes son xogamos, que cada día ten os luns falamos, martes xogamos, mércores ciencia, xoves escribimos e lemos, por eso vedes o patio todo pintado, e os venres cantamos e bailamos. Entonces nada, hoxe vides en martes que é o día de xogamos e os nenos de sexto fan en educación física uns xogos chulísimos que hoxe toca xogar a terceiro ou cuarto con eles. E logo aquí vai a xogar infantil e a la de baixo vai a xogar primeiro e segundo. O sea que todos xuntiños xogando, que é fantástico. Baraka Muxía é unha superheroína que vive trepidantes aventuras, sempre na procura dun mundo mellor. Estamos xogando a xogos cos pequenos, pero falando en galego. Por exemplo, onte facemos un xogo que se chama Tirar alá, que era pasarnos unha lá e despois pasaban por debaixo e xogaban. Se un neno pequeno ten algún problema en algo, o axudamos a facelo. Encántame os nenos. Estamos facendo un xogo duns aros. Temos que, cando se pare a música e de un becho en castelán, pois temos que pararnos. E cando din un becho en galego, temos que entrar en un aro. Están sendo moi divertidos. Como fer neve, e tamén fixemos un muñeco de neve e dibuixamos castizas. Cunha caixa de cartón, de folios, uns paus e unhas pinzas para os xogadores. E que tal, está tendo éxito o xogo? Sí. Deu xogar moita xente con ele? Sí. Vos que estades todo o tempo vixiando isto ou tamén xogades cos outros? O vixiamos. E seguimos falando de lingua, neste caso da lingua materna, cun vídeo que fixeron os alumnos de Josefinas para celebrar o seu día. Shakespeare, Sonnet 18. Shall I compare thee to a summer's day? Shall I compare thee to a summer's day? Thou art more lovely and more temperate. Wrath winds the shade the darling buds of May. And summer leaves had all too short a date. Sometimes too hot, the eye of heaven shines. And often is his gold complexion too deep. And every fair from fair sometimes declines. By change or nature's changing,
horse and tree. But dietary versable shall not fail, nor lose possession of that fear thou owest. Nor shall they bring to wonders in his shade. When in eternal lines of time thou growest, So long as men can live, eyes can see. So long like this, and this gift like to thee. Vamos a representar un poema de la poetisa brasileira Cecília Meirelles e o poema se llama O Eco. O menino pergunta ao eco, onde é que ele se esconde? Mas o eco só responde, onde? O menino também lhe pede, eco, vem passear comigo. Mas não sabe se o eco é amigo ou inimigo, pois só lhe ouve dizer, amigo. Todo pasa y todo queda, pero lo nuestro es pasar haciendo caminos sobre la mar. Nunca perseguí la gloria, ni dejar en la memoria de los hombres mi canción. Vamos los mundos sutiles, ingrávidos y gentiles, como pompas de jabón. Me gusta verlos pintarse de sol y grana, volar bajo el cielo azul, templar súbitamente y quebrarse. Nunca perseguí la gloria. Caminantes son tus huellas, el camino y nada más. Caminante no hay camino, se hace camino al andar. Al andar se hace camino y al volver la vista atrás se ve la senda que nunca se ha de volver a pisar. Caminante no hay camino, sino estelas en la mar. Unha vez tiven un cravo, de Rosalía de Castro. Unha vez tiven un cravo cravado no corazón e eu non me acordo xa se era aquel cravo de ouro, de ferro ou de amor. Só eu sei que me fixo un mal tan fondo que tanto me atormentou, que eu día e noite sin cesar choraba con chouro a da arena na pessoa. Señor, que todo o podedes, pedinlle unha vez a Dios. Dame valor para arrincar dun golpe cravo de tal condición. E deu-mo Dios. Arrinqueino, mais quen pensara. Despois xa non sentí máis tormentos, nin soupe que era de lor. Só pensou que non sei que me faltaba, en donde o cravo faltou, e seica tiven saudades daquela pena. Bon Dios. Este barro mortal que envolve o espírito. Que non entenderá, señor. Sous le pont Mirabeau coule la Seine et nos amours. Faut-il qu'il me souvienne? La joie bénie toujours après la peine. Bien la nuit sont l'air, les jours s'en vont, je demeure. Les mains dans les mains, prétendent face à face, tandis que sous le point de nos rapaces, l'éternel regard, long silence. Bien la nuit sont l'air, les jours s'en vont, je demeure. L'amour s'en va, c'est courant. L'amour s'en va, quand la vie est longue, et comme l'espérance est violente. Bien la nuit sont l'air, les jours sont, je demeure. Passent les jours et passent les semaines, ni temps passé, ni les amours reviennent. Sur le pont Mirabeau coule la Seine. Bien la nuit sont l'air, les jours s'en vont, je demeure. Poema de Chuspato. A voz era pánico. E desexaba insistía ter hábito no poema. Pero non todo pode ser transportado, non a voz, desde logo, si o espírito que invade o bardo entre as sucesistas. É porque chove, os habitantes do poema teñen que abrir os seus paraguas, sacan o que levan dentro e buscanlle acómodo foro. Só porque ti pousas a mirada no texto, podo comezar coas solucións. Isto é o que consigue Cabaleiro Amável, facer que seres alienados se presenten ante o mundo, e moi ao seu pesar como persoas ceibe. Pero só a voz empasta as tres historias. A voz que a escritura non acubilla.
Imos agora a facer unha pausiña e logo voltamos con máis xornal escolar.